Para el solar de Xardín das Burgas se abre un novo futuro. Metémolo dentro dun conxunto que vai dende a cárcere até esa parcela, comprendendo no medio o que é o espacio dos baños do Outeiro, e aí repartimos a edificabilidade que antes estaban 19.000 metros, todos nun edificio que rebasaba a propia Ponte da Burga e, polo tanto, era un disparate urbanístico, ademais de ser un fenómeno especulativo. O que facemos é repartir esa edificabilidade nun conxunto armónico para facermos aí o que todos os ourensáns queremos, non? Que é un hotel balneario. Todo isto forma parte dese gran espacio peatonalizado que pretende abarcar desde la Praza das Ferreirías hasta la Avenida Portugal. O importante é que os ourensáns recuperamos o control público, porque aí, nesta unidade de actuación, o Concello ten máis do 51% da propiedade e, polo tanto, recuperamos algo que Ourense nunca debeu perder. Se isto sumamos que temos en tramitación todos os rexistros da propia auga, que é un recurso natural do Ourense e que tamén pertenece aos ourensáns e estamos registrando en clave pública, pois é importante que vamos recuperar esa capacidade de actuar desde o interés público que para mí é fundamental.